Pois vestironme, fixo-me a miña irmá xa o vestido negro, que aquele era o que se levaba, que a pares de blanco non había por suposto. E con un vestido negro e un abrigo, e facía calor e non levei o abrigo, levei o vestido nomás. Eso. Levaron un sombreiriño na cabeza, un casquete, e chamaban daquela, tuve que alquilalo, que non podía compralo. E eso, e pois a comida foi na casa, comemos máis achegados nomás, nin salimos a ningún lado, nin nada. E así foi a miña vida. E pois o meu marido, caseime pois aos 19 anos, e traballaba de albañil, ganaba cartos, non era moito, pero íbamos arreglando. E axudou tamén a boda e todo iso, meus sogros. Entre todos fixemos a boda. Meus irmãos non puderon vir á boda porque en febreiro me casei, o 12 de febreiro me casei, e había unha nevarada cando salín da iglesia, e un taxi, e había máis dunha cota encima do coche, de neve. E cando me abriron, digo, este non é o meu coche, porque aquela cantidad de neve, mentres o misa que daquela andaba así, bueno, rápido. E dixo, tú súbete aí. Subíme, claro, levaron-me a casa. E ao salir da casa, tiña unha anécdota moi graciosa, que marcháramos 2 pés na neve, había xeada debaixo, marcháramos 2 pés, se non estaba o padriño e o chofer, caigo espetarrada ali. Pero bueno, colleron o tempo e non caín, non pasou nada. Eso foi a miña boda. Non salimos a sitio ningún, nin nada.